espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Benvidos á Caixa Negra da Nostromo. Hoxe temos unha especie de produto novo. Compramos un trivial do cinema de terror, un trivial especializado, e imos botarlle unha partidiña. Non é o que estamos acostumados como tal, pero vamos a ver que tal sale este experimento. Eu estou un pouco acojonado porque, claro, teño que dicir, cando me propuxeron esta idea, e dixen, bueno, vale, pero é que cine de terror, a verdade é que non teño puta idea, non? Pero plantexome un pouco tamén como rollo de aprender pelis novas e se cadra que me metades no corpo a gana de vela. Sí, se nos sale algo do que non temos nin puñetera idea, buscamos en Google, que vai ser algo que nos pasa. A ver, eu o único medo que teño é que creo que o programa vai ir un pouco lento, porque eso vai ser o que pasa en prácticamente todos os turnos. Sí, de feito vai ser moi lento porque ainda nin o dado colle un dado. É verdade, é verdade. Bueno, Temos aquí a caixa. pero o dado podémoslo facer aleatoriamente. Digo un número de 1 ao 6, veña, 4. Hostia, isto é como en Mafia estafa como puedas, non? Que montan o casino que ten as cousas máis evidentemente trucadas, non? Hai un xogo que adiviña o número que está pensando o croupier, non? Está tipo aí o 7 o croupier. No, o 9. Perdimos outra vez. Encántame, un día temos que facer un especial de Mafia. Un día temos que ver Mafia estafa como puedes en directo comentar. Bueno, entón, pues, sin máis dilación, ten unhas fichas moi chulas. Temos que dicir que o señor Trivial non nos paga nada. Paco, teño unha pregunta. Isto non será unha especie de Jumanji, verdad? O sea, agora cando tides o dado non empezaremos a aparecer nun slasher ou algo. Prova a ver. Buf, eu son moi supersticioso, A ver. Un 5. Un 5. Pois busca. Pequeno Sabedes disclaimer. como son as reglas do Trivial, non? Movemos unha ficha, sale un color. Bueno, mira, se che cae encima conto 20, non? Podemos explicalas brevemente por se alguén que nos ve non lle controla o Trivial. Vámonos mover por diferentes casillas dependendo da cor, pois a categoría da pregunta é unha ou outra, e se chegamos á casilla de quesito, pois entón ganas un quesito. Ganas. Se acertas, ganas, e o que acabe e os teña todos, pois o que gane a partida. Eu teño que dicir que solamente me deixei convencer para este experimento porque estes cabróns me prometeron que hoxe íbamos xogar unha partida de Dungeons and Dragons. Bueno, pensa que estás dentro dunha dungeon recollendo tesouros. Tes aí, un beholder aí, non parece? As categorías que ten este Trivial son de paranormal, monstruos, gore perturbador, Gore Verbinski, psicológico, comedia y slasher. Así que vamos a ver. Comedia, moi bien. Comedia son as azuis. Bueno, pero eu iba a dicir que quero os amarillos, que son os que se me dan ben, pero eso non trivial normal. Aquí o que sei o que se me vai dar ben. Veña. Pois vai, a un. Veña. Vou ao rosa. Vale. Pregunto, ¿no? Pregunta. Tería sentido que preguntar a Fer porque se vamos no sentido das agullas do reloxo. Bueno, pois veña. Rosa, non? Rosa. Vale. ¿Qué función ejercía Michael, la víctima en el internado de los chicos de la película francesa Las Diabólicas de 1955? Pues sería probablemente Foso Bedel. Vamos a ver si está no certo. Las Diabólicas 1995. Eu digo profesor. ¿Quién era Michael? El Bedel. Pois non fostes vos moi a working class, era o director, non? Chamándose Michael así de Michael era o nome do asesino. Claro, pois a resposta fora o asesino. Tenía que ser Mickey para que fora o Bedel ou algo así. Bueno, pues nada, que ya vamos a facer. Vou, veña. 3. E eu son o corpo perturbado. A ver, que conste, non busquei que peli Las Diabólicas porque unha peli francesa en 1955, quer dizer, tampouco sei eu se... Que se chama Las Diabólicas. Paco, eu non sei como se xoga na túa casa os xogos de mesa, pero na miña sempre se xogou no sentido das agullas do reloj e acabaste de fumar o turno de Fer. Vale, por favor, pues veña, eu é que xogo moi pouco xogos de mesa. Eu teño un reloj francés que vai ao revés. Un 6. Vai pa quesito en directo. Joder, vamos pa quesito, pois non sei, pois veña, pa verde porque unha cor que me mola, e non me acordo cal era. Vale, ahora vouche preguntar. Non é esa daí, a verde. Non, esa é azul. Ah, vale, que non vexo ben aí. É que son daltónico. É que son daltónico, porque moi fan dos hermanos Dalton, non? En que película de 2012 el actor de Harry Potter, Daniel Radcliffe, se enfrenta a una especie muy
moi distinta de Fantasma. Hostia, do 2012. Daniel Radcliffe, tío. Sí. As únicas pelis de Daniel Radcliffe que coñezo que non son Harry Potter son Guns Akimbo. A dos cornos. Tusco, algo, unha que ten uns cornos, non, uns colmillos. Sí, o que convirte nunha morsa. Xa sei calé, E creo. aquí lle salen os cornos. Esa non coñezo. Eu coñezo esa e É que- máis a de Now You See Me. Non sei se No. vos pasa que eu sempre confundo tamén co actor do Señor dos Anéis. Ten unha que eu creo que é, pero non sei. Volve a repetir a pregunta, por favor. Que película de 2012 o actor de Harry Potter, Daniel Radcliffe, se enfrenta a unha especie moi distinta de fantasma? Espero que expliquen por que é moi diferente. Non teño nin o título da peli. ten que Internado ser, sangriento. xa está aquí a referencia a la que se avecina. Un tardou de... Encántame porque sí que che di por que é unha especie diferente de fantasma. Pois vou dicir... campo de sueños. Pode no, pode es- ser la mujer de... No, Nada. Pues es la mujer de qué? de negro. Sí. La mujer de negro. Cuya aparición augura la muerte de un niño. Veña, cedo yo que xito hacer. No, non. Pero como é... Pero de que vai esta peli logo? Que xa que Pois é unha mencionamos? peli da etapa nova da Hammer, porque si, a Hammer ten Como como que? unha etapa Ten unha nova. etapa nova da Hammer. Enteróme agora, Sí. Alfa huerto en forma de chapa. Bueno, pois non son os tipos que se fan chamar a Hammer. Son os protas son Daniel Radcliffe e este o que non me acordo como se chama, que ten un nome irlandés, que facía de Mance Rayder en Xogo de Tronos, de César en Roma, non me acordo como se chama o home. Bueno, ele é no século XIX, vina fai moitos anos, vina en 2012, por eso teño así lagunas de memoria, pero en o século XIX un viudo que é Harry Potter, pois me parecía moi raro, en plan, este neno, porque que é un viudo cun fillo, Hostia, que é Harry Potter con seu viudo. fillo, que vai vivir aí a unha mansión abandonada Atropellaron a Hermione. no medio de Gran Bretaña ou de Estados Unidos, aí nunha zona, nun mítico páramo tipo os abusos dos Baskerville, e aí pasaban cousas, solamente me acordo deso. Pero Só sei, sei que pasaban sei que eran de fantasmas e que había unha muller de negro, pero non me acordo de moito máis. Bueno, eu vou tirar 3. Eu vou ir a verde, que non me acordo o que era, pero vale. Veña, verde, paranormal. ¿Qué nombre tiene la manzana que da premoniciones en la serie Las escalofriantes aventuras de Sabrina, a de 2018? Non a do gato que falaba. Non a boa. Non a boa, Non a exactamente. boa. Vaya. La manzana del Edén. No. Non, pero moi bo guessing aí, Moi bon intento, Sí. Malum Malus. Ui, que mal. Que ese é un mítico personaxe que me Lamentable. faría eu nunha partida de Dungeons and Dragons se quixera levar Que un caótico Malum. maligno. Sería Malum Malus. Que malum. Lamentable nome, de os ingleses como se flipan co... Estaban moi Bueno. ilusionados poñendo nombres. Se me sale un como a Fere, mando de novo para casilla de salida, non? Sí, É así era este así. xogo. Tres. Oi. Vuelvo a tirar. Outra vez. 1, 2, 3. A ver, rosa é psicolóxico e azul é comedia. Veña, boa comedia. Veña, dalle, Fer. Vamos a lo... En American Pie, canto tardaba Jim en correrse? ¿Cómo persigue la muerte a los personajes de Destino Final 2? ¿En el orden en que escaparon a ella o en orden inverso? Buah. Aí había unha na que había un cambio de... Claro, había un cambio de paradigma para meter a sorpresa respecto a primeira. Veña, vou dicir que en orden inverso. Eu digo o contrario, en orden no que escaparon. En orden inverso, en efecto. É que era un mítico xiro para que o espectador flipase. Vale, tiro outra E vez. había algún motivo para que fora en orden inverso? Sí, el motivo guionista que necesitaba dar unha sorpresa. Porque na dúas é na que está o mítico tío de Candyman que é o enterrador que lle está con sellos, non? Sí. 1, 2, 3, 4, quesito slasher, violeta, morado, lila, nunca suben distinguir esos colores. Podemos. Vale. Que sí, Quesito Podemos. Por certo, antes de comentar que Destino Final, tío, é unha peli que son unhas pelis que non podo ver porque eu son a típica persoa de que ten mala sorte, rollo de que eu recordo no patio da escola que sempre me daban balonazos, pero de rebote, sabes? O rollo, eu recordo unha vez incluso que isto foi o meu top de mala sorte, que saiu un tipo tirou o balón vino a tempo
esquivei o balón, pero deume o zapato que se lle escapou cando tirou, non? Entón eu... Entón eres personaxe de Destino Final. Claro, a completamente. xente en Destino Final que morre así, como que tropeza con a cousa, tira dunha cortina, a cortina cae, salta un coitelo, se lle clava na yugular, pois eu dixen, joder, isto está me dando moita aprensión, non? Porque eu vexome aí reflectido, non? Nas mortes estas chungas, A non? mí foi unha saga que sempre me gustou polo random, por disfrutar Sí, de enrevesado e de bien. Pero que E a creo que que- fixeron en 3D, Hostia. hai unha en 3D, si, houve unha época na que facían películas en 3D, Pero que creo fixeron que unha Destino desta en Final 3D. é a mítica saga que vai... O sea, despois non vai a menos xa, pero que na mellor dunha primeira. Eu creo que é a mítica saga que vai collendo fuelle. A mellor é a última. E cando deixa de tomarse en serio a sí misma... Na que deciden deixar de tomarse en serio a sí mismo, poñen os personaxes máis gilipollas que poden inventar e dicen, veña, pa diante. Cal é a da montaña rusa? Bueno, eu estou traumado, creo que a segunda a cada autopista. A segunda. Que hai dúas de autopista. Hai hai dos troncos. No, pero a da ponto non, a dos troncos. A segunda. Porque eu podo vos comentar aquí que traballo nunha empresa con nosos clientes habitualmente están nun municipio rural no que hai bastante... Vamos a ver, vivimos todos en Galicia Madrid, e está Finsa e Ence. na que hai bastante corte de madeira. Entón, moitas veces, cando vou traballar, teño diante ou camións de pienso, ou camións de leite, ou camións de madeira. E Bueno, cando pareceme- os de madeira, vou acojonadísimo. Parece moito peor morrer afogado en leite. Pois que que che diga, non sei. Eso, bébela Ou en toda. pianso. Afogar en pianso porque te espetas contra o do pianso. Bueno, veña, a Violeta vou tratar de facer a traducción onde fly, non? Pa non lelas en castelán e tal. De que país é originario Sam Dalmas, o escritor en apuros que protagoniza a película italiana O paxaro das plumas de cristal, La Virgen. 1970. Aí se que joder aquí. Pois vou dicir que é albanés. Hostia. Moi ben na Eurocopa. De Rábade. Pois non. Tes outra opción, veña, que esta... Yugoslavo. Joder, macho, pero de Estados Unidos. De la Unión Soviética, Joder. que era a resposta. Cada día máis poleste. Bueno, non pasa nada. República Checa. Veña. No, Vamos, pero aquela era Checoslovaquia. Eso. A ver se volve xa a URSS e podemos ganar algunha partida de trivial. Podes tirar outra vez. En calquera dos dous lados tiras outra Pois vez. veña, tiramos outra vez. Pa cal vas? Pois veña, da igual. Da igual. Bueno, sí, vou pa a dereita. De outra vez, claro, teño que... Veña, Pa aquí, pola laranxa. Veña, sí, por laranxa. Veña, vamos con laranxa. Que dous membros da estación de investigación Thule son asimilados e convertidos nunha criatura híbrida por un parásito alienígena na cousa, 2011. Joder, quen sabe os nomes, tío? Pero te que dicir os nomes ou... Sí, os nomes de os nomes. pila. O sea, non a profesión, nin nada. No. Joder, macho. pois pois Emily McGuffin. Macarron John y Melavo. Edward e Adam, vou facer outra pregunta porque me parece moi injusto. Joder, che pregunten que- dous nomes de pila de la peli de la cosa. Que si me dis que tampouco sabería, Joder, Pero si me dis eu o non sei- mecánico e o... Nin como se chama Carl Russell nesa puta peli. Mira que me gusta a peli. Si me dis... McReady ou algo así, de feito. Si me dis Carl Russell, pues bueno, vale, pero no, sabes, non é... Ai, vamos a ver. Que se ve atacado por uns árboles en posesión... ¿Quién se ve atacado por uns árboles en posesión infernal? 1981. Este é algo máis fácil. Está máis fácil. Vou dicir Ash. No. No, tío. Cheryl Non vi Williams. posesión infernal. Pois é que Ah, é unha pues logo é unha É que, a ver, escena... eu xa vos lo É unha avisei. escena mitiquísima que hasta mitiquísima, meteron sí. no remake. Xa vos lo avisei antes desto que eu pelis de E- terror coñezo moi E poucas. atacado é un eufemismo bastante... Teño que dicir que Evil Dead ten unhas escenas que a min máis chorras, pero máis cague me meten de historia de cine de terror. Que é a escena da baralla. Non me acordo. Podo facer un mini spoiler de Evil Dead, hai que comentar esta escena. E hai un momento no que unha das están na cabana, non? Isto é nunha cabana por aí, en Milladoiro, que están aí metidos de vacacións bueno, pois hai algo Pasan que empeza a movidas. poseílo, sí. E hai un momento no que hai un personaxe que está poseído, pero os demais ainda non o saben. Entonces, unha tipa está xogando a simplemente ir sacando cartas dunha baralla e a outra chica que está poseída mira pola ventana e vai dicindo as de picas, 4 de tréboles, todo así, e vai acertando todas sin mirar.
E entón a chavala dille en plan, pero como faz tal? E a outra dá a volta e está toda hiperposeída cos ollos amarelos en plan Sid, que a min unha das escenas que máis cague a aprensión me dan do puto cine de terror da historia. Ata aquí o spoiler. Bueno, vou eu. 3. Ai, pois mira que bien, un quesito azul. Vas ti? Oh, esta é bastante fácil, Paco. Sí. Onde se perdera Fétido Adams, Fester é Fétido. Sí, sí. Fétido Adams durante 25 anos antes de regresar a casa na familia Adams de 1991. A familia Adams de Raúl Juliá e compañía. Onde estivo Fétido antes de volver a casa? Estivo desaparecido un cuarto de século antes de... Acórdame que estivo desaparecido, pero non me acordo a min tampouco de onde estuvo. Ten que ser algo enrevesado. Enrevesado. Estaba pensando, seguro que a resposta é no bosque ou A algo así, ver, pero vou dicir pero- Disneyland. No, espera, vou echar unha pista. Que? É moi coherente co tema da peli. O sea, é moi apropiado para a película. Mantéñome en Disneyland. No McDonald's. No Triángulo das Bermudas. Vaya merda de sitio para desaparecer. O sea, acórdame que na O familia sea, non pode Adams- ser, eu sería coherente coa familia Adams desaparecer nun sitio normal que lles dea medo a eles. Estaría Pero ben o esa. Triángulo das Bermudas é estar de vacacións para un Adams. Sí, a familia Adams, que recordemos que a primeira vai de esto, de que eles están a familia así normal e de repente aparece un fulano que se asemella moito a Fétido e entón uns tipos que queren utilizalo para que se faga pasar por auténtico Fétido que regresou do Triángulo das Bermudas e convencelos para que vendan ou algo así, non me acordo ben diso, pero sí, acórdome que hai un xogo de impostor nesa peli. Veña, vai. Aí. 3. Veña, amarelo. Vamos a ver. Ou sexa, monstros. Monstros. Que seres ficticios acosan os protagonistas do filme surcoreano Train to Busan de 2016? Esto soy no eu. Non son zombies, son infectados. Efectivamente, zombies. Iba a dicir biosbardos, pero cando vin que sabía cal era a película, seres ficticios, bueno. Eso está en discusión, Habrá que verlo. Eso está en discusión. Esto, Sí. o como do fentanilo continúe. Sí, nadie Volvo decía que tirar. o COVID fora algo serio hasta que foi serio. Joder, non comenzar o cosito xa. Laranxa. Pero vaya hostión, lle metes o... Laranxa, Cuidado, non é del. gora perturbadora. Vale, en que país europeo se atopa a prestixiosa Academia de Danza Dance And Company. do film italiano Suspiria de 1977? Ai, que burros son porque non vin esta peli. Ah, do É moi 77, clásica. Esta que ademais. de Darío Argento. En que país está situada? Sí. Sí, a Academia de Danza. A ver, o tipo Da original, claro, non do xa, remake. xa, pero que non vi nin o original nin o remake. Todo me dá moita vergonza, espero que o meu colega Rafa non estea escoitando. Veña, vou dicir que Italia, porque total o tipo italiano. E a Parece Gran Bretaña ou algo resposta así. é Alemanha. Ah, bueno, pues me fallar De igual. feito, hai escenas relacionadas coa situación social alemana pola época e tal. Polo menos no remake. Na bella non me acordo. Tiro dado por ti, Fer. Que está dobrado ao galego o remake, por certo. Déixame tirar que me fai risa. Ueva, hai un 5. Pois... O que non quede xe que lle meto. Chego o quesito aí. Tiras o bebé cabezón, non? Sí. No, que aquí chegas o rosa, aquí o verde, Pois e aquí o verde veña, tamén. mándame po verde da esquerda, onde estades vos aí, que non quero estar só. Vale. Que xoguete añade Ed a súa colección final de Expediente Warner, el caso Enfield? Ah, esta é fácil, creo. Si este é fácil, por que me tocará a Que mí? xoguete engade pois a Buah, que movida. Un Satisfyer. a boneca Anabel. No, un zootropo. Un Hostia, xoguete pues de eu animación iba a dicir a mecánica. boneca Anabel tamén. Sí, eu tamén. Pero Xa me dou conta que boneco, sí, que o que mandaba luces e había aí Sí, unha Ni idea. Sei o que é un zootropo, pero non é un moneco, eso. é un xoguete de animación xoguete. mecánica con o home torcido no seu interior. Isto, Pois eu tamén dicía o Anabel. zootropo é como unha Eu tamén. especie de disco que fa xirar nunha que ten como rendixas, e falo xirar nun eixo. Polos furados das rendixas Utiliza a persistencia retiniana, perdón, Eso. que fai como que o teu cerebro
vexa unha imaxe de continuidade. Dentro hai como imaxes, ves imaxes en movimento. É a base do cine, realmente. Sí, é unha cousa semellante aos fotogramas que van. Maxia. Era o cine dos nosos tatarabós, Lo hizo un basicamente. mago. Maxia. Vale, pues ahora vou eu. Penso que non atinei ninguna ainda e así se vai manter. Pues nada, volvo a tirar. 4. Un verde ou... Ou tirar outra Volvo a vez. tirar. Super emocionante. Aquí creo que che dá para o quesito. 1, 2, 3, 4, 5. Quesito violeta. Veña. Quesito Podemos. Vamos a ver. Quesito Podemos. Como mata... Tío, esta pelea creo recordar que era moi mala. Como mata Karl Starher as súas vítimas en A Celda ano 2000. A Celda ano 2000. A de Jennifer López. Sí, que fai como de psicóloga. Vadesme matar porque nin vin esa película. Como mata as súas vítimas na peli da Celda O psicópata desa película. con unha bufanda. Espera, vou... Tens que dicir, o sea, cal é a causa da morte. Asfixia. As ahoga. Vale. Eso Eso é o quesito. conta como ben, non? Vale, claro. sí. Pues, O sea, asfixia é afogalas. Poñe un quesito aí. Non sei se eu tería dito afogadas porque eu desa peli do único que me acordo é que o pavo despois o que fai cos mortos é que as... Isto vai en serio, empeza así a peli. O pavo deixa as mortas nunha especie de camilla e o tipo engánchase as costas como cuns ganchos destas de colgar os xamóns pola pel, levántase e fai unha palla mirando pa cadáver da que asesinou, non? É un pouco... Bueno, pois... Home, hai xente... o hai hobby, o hai hobby. prácticas, hai esa prácticas película, sexuais. o sea, pero- esta pregunta está en slasher e non en perturbadora. Home, a saber os gustos do Bueno, que fai a resposta era asfixia, non cólgase duns ganchos do xamón Pois e fai unha palla. Primeira Mira, verdade, eso é todo meu. Mira, un tema, primeiro unha que pregunta. enxiño, non? Isto cando se complete vai aparecer Zulu ou algo así, porque ten unha pinta de invocación Vai demoníaca. aparecer Tulu para dicir que se dedica a Zulu, hostia, sabes? Que estas huevos. Cuchullo. Zulhu. Bueno, 5 amarillo ou Ou tirar outra vez. tiro outra vez. Joder, Veña, quesito verde. Que se... Palizón por aleatoriedade. Bueno, volvemos a... Díxeme o mazo de Sabrina, a bruja adolescente, porque esta outra pregunta é de Sabrina. A ver. Que se nega a asinar Sabrina impedindo así o seu baptismo escuro na serie As arrepiantes aventuras de Sabrina 2018 presente, a mala, non a boa. O matrimonio co demo. O libro da besta, non sei se iso significa si o matrimonio co demo ou non, realmente. Creo que sí que era eso, pero bueno, leme outra tarxeta. Eu doucha por ben, quero dicir. No, leme outra tarxeta. Esta serie de Sabrina non se comeu unha mierda, non? Quero dicir, non tuvo moito éxito. O cómic está moi guai, Sí? O Sabes cómic por qué? está Porque moi unha guai. serie de Sabrina, para que teña éxito, tense que botar en Antena 3 a mediodía, para que Pero vexan. eu non Leme entendo. outra tarxeta, Pero va. eu non entendo. Pero, collo que si tú... Bueno, pois collo te quesito. Non vamos ver Sabrina para ver se a resposta estaba ben ou non. Eu supoño que el libro de la bestia será algo así como pacto demoníaco. Había un rollo de pacto demoníaco barra matrimonio extraño, pero non me fagas moito Mira, caso. se sabes por onde veñen as campanas, entón doucho quesito. Se algún dos espectadores viu Sabrina e sabe que carallo firmou, Pero non me tengo unha cousa. Sabrina, que a de que votaron en Antena 3, un 6 aí, a que votaron en Antena 3 xa era un remake. Azul ou no, laranxa. Sabrina, que botaron en Antena 3, colleron o concepto Os cómics, non? dos cómics, pero os cómics eran Non é unha serie bella, é Sabrina No. dos 60 ou algo así. Si hai algo non de estás Sabrina... confundindo con Embrujada, que movía a nariz. Creo que sí. Pero porque a Sabrina a dos 90 é unha especie de mezcla deso e... Claro, a que a da Sabrina dos 90 é unha comedia e a Bueno, Sabrina... vas pa Claro, azul, pero que dos pensaba cómics laranxa. que sempre fora unha Probamos o comedia, azul, pero veña. Estarei confundido. Azul comedia. Que monumento neoyorquino cobra vida, joder, grazas aos Está toda a cazafantasmas liberdade. para facer fronte a Vigo o Cárpato en Cazafantasmas 2? Hasta toda a liberdade. Vaya puta mierda de pregunta. Podes ir, perdón, que Está de aniversario este ano, non? Los cazafantasmas. Ou volver a tirar. E Podemos volver a tirar. E veña, vamos co cerebrito. co cerebrito que é rosa, non? Psicológico. Sobre que cidade na que estaba prohibido matar gatos escribiu H.P. Lovecraft? Unha cidade na que estaba prohibido matar gatos. Buah, que movida. Vou dicir con barro. Ulzar.
Pensei que iba a dicir zootropia ou algo de... Con barro. Todos sabemos que con barro está prohibido. Hostia. Váleme un, Pois valeuche. Veña, Veña, que corre. Podemos. Moi ben. Slasher. En que lugar ve Sam o asesino en acción por primeira vez na película italiana O Paxaro das... espera, esta xa lín, non? Esta xa temos, sí. Esta xa lín. Sí, A do Paxaro sí, pero colle outra. No. O que pasa é que sobre a mesma peli. Pero outra pregunta, en serio. Como de Paco de Sabrina. En que lugar ve Sam o asesino en acción por primeira vez na película italiana El O pájaro Paxaro espino. das plumas de cristal de 1970? A próxima vez temos que En que barallar. lugar besan por primeira vez o asesino? Sí. En acción. Cagando no baño. No, deixeme pensar. Veo... Pero, o sea, en que lugar? Un sitio específico do mundo real ou como se digo na lavandería? Que como se dis na lavandería. Vale, pois vou Pois na dicir... lavandería. Por na lavandería. Pois vou dicir que o ve... Lavando a roupa chea de sangre. Que o ve na casa de seus pais. Moi ben, pois non, nunha galería de arte. E non batas Pois así, e non batas así na mesa, que despois Que despois ven ruido extraño. Nunha lavandería. Hostia, se fora nunha lavandería sería a puta polla. Toma dalle. Non volvo os quesitos A ver. morados, hostia. 6. Veña, chegamos pa aquí. Espera, por non se ha pateado outra vez, 4, 5, 6. Laranja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Volvo a Pois tirar. veña logo, pa tirar outra vez. Ai, además por molexos. Tirado outra vez. Veña, tira outra vez. Bueno, os espectadores que nos estén vendo como tiramos 1, 2, 3, 4. Tirado outra vez. Vamos. Vamos, Vamos tira. aquí a carreira. Cantas veces podemos tirar? Ui. Cal é esa laranxa? Veña, va. Que Laranxa. Penso que non me fíe. que non- Laranxa. Sí. Perturbador. Vale. Más Como se probador. chama a irmá deforme da mai en el día da... Como se chama a irmá deforme da nai en o día da nai, 1980? Non vale decir a tía. Pati Selma. Chámase Carolina Vescas. No. No, pois chámase Genoveva. Queenie. Vaya Vaya puta mierda de nombre. Non sei por que pensei que era española a peli. Winnie the Pooh. Queenie. El día de la madre. Eu estaba pensando un pouco igual en Ales de la Iglesia e ocorreuseme que puidera Que haber eu unha... pensei que iba a ser el día da bestia. Cando empezou a ler a pregunta. Un estou. Estás aquí, tiras outra vez. Sí, claro, puedo facer. Veña, azul. Quen lle dá de comer ao sádico dentista Orin Scribela a planta... Que lle dá de comer o sádico dentista Orin Scribela a planta xigante da película A tenda dos horrores de 1986? Aos seus veciños. Pode ser un pouco máis específico? Porque é unha persoa específica. Non sei a persona específica. O sea, no, perdón, vouche facer ben a pregunta e non che fixen ben. O sea, o Eu sei que sádico iba a traer dentista personas. é o que se comen. ¿Quién le dá de comer al sádico dentista Orin Escribelo a planta xigante da película A tenda dos horrores? Quen bota o dentista na planta xigante na tenda dos horrores? Coño, o dono da planta. Aquí hai un nome específico. Non sei o O nome. nome é Seymour, non? De... Sí, Seymour Krelborn. Sí, Dámoslle sí. como boa? Sí, porque é o dono da planta. Eu que non sei se é dono ou non, porque non vin a peli. Sí. Eu sei que é un tipo que ten unha planta. Espera, non é... pensei No, que era non de é quesito. De... Tes pa aquí Por certo- no, espera, que tires este. Aproveito para decir, peliculón. Podes non tirar desde aquí. Veña, dalle. Espera, quero falar un momentiño desta peli. Vale, mentre vamos tirando. Porque la pequeña tienda de los horrores é un remake Pero non de... estás acercando a queixos que xa teño. Sí. Vale, pois logo vai para outro lado. É un remake dunha peli que non sei se se titula igual ou simplemente La tienda de los horrores, que a bella eu penso que é de medo. Os horrores é esta peli que seguramente a moitos vos sona a imaxe que é dunha planta carnívora, non? Que é un tipo Que baila. pois eso, ten unha planta carnívora que vai que Non medrando. spoilees moito porque a próxima pregunta para Paco é sobre a mesma película. Sí. Solamente dicir que é un remake desa da bella, pero fixeron Y esa es la respuesta. ¿Cuál es la película antigua en la que se basa? Me la compraría por $1. pero fixeron a musical. É máis comedia negra que realmente peli de terror. Está moi moi guapa. Recomendo. Ademais sai Rick Moranis, a.k.a. o pai de Cariño encogido a los niños, non? A Creo mí, que fai de Seymour. A mí faime moita gracia eso cos remakes, Spaceballs. porque, por exemplo, Casco. en Repomen, o remake é unha peli de acción e locura
E a original é un musical tamén, na que a peña Hostia. baila e E veis, canta. hai un número musical super guapo que precisamente o do dentista, non que o pavo velo aí como se fora, o sea, ao principio ti non sabes que é dentista, é que vai de o tipo vai aí de motero, non, aí está cantando de unha canción como eu desde novo sempre me gustou facerlle mal aos demais, sempre disfrutei moito co sufridor alleo e cando fun medrando non sei que tal, decidín en que podo convertir, así que decidín ser dentista, non? E o tipo, cando di eso, quita a chupa de coiro, ten aí a bata branca, entra na... sempre me fixo moita gracia iso. Bueno, Paco, vas. Bueno, no, basti que che vou preguntar. Ah, vale. Na serie de animación da Fox Little Shop, basada na película A Tenda dos Horrores, na serie de animación, non na peli, Buah, fixeron unha serie de... Como O se que chama? descubrimos. É verdade, este como se sóname. chama a planta parlante do mozo Seymour? Pode ver a tarxeta anterior. No, che digo, para próxima hai que barallar, porque aquí Sí. están... Non a sei. Como se chama a planta parlante? Chámase Trotsky. Lúa. chámase Junior e Adri é el objeto de su amor. Non sei por que ten que ver con o resto da pregunta, pero creo que unha planta enamorada. Vale. Enamorada de la planta juvenil. Mira, tira. Una planta juvenil parece como un piso a cortina. A ver, por favor, ese que xeito que veña aquí dunha vez. 6, nada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, rosa ou amarelo. O amarelo. Psicolóxico, amarelo é monstruos. Veña, vou amarelo que sempre me dá máis alegrías. Vale. En que Godzilla... Joder, outra pregunta dunha peli que xa saiu, vou elixir outra. Estafa. En que telefilm quedaría pé a unha serie de televisión co mesmo título? O músico de rock Rick Springfield encarnaba o vampiro Nick Knight. Buah, que movida. O sea, é un telefilm Que despois houve unha serie. que sí, que despois houve unha serie. Sobre vampiros. Rick Springfield, Sí. que é mítico tipo dos 80, encarnaba Nick Knight. Será Buffy cazavampiros, nigo que se me ocurre o telefilme máis serie. Non. Un jóvenes peligrosos. Buffy É cazavampiros. a peli é de 1979. Esto dio na... Na tarxeta. Pois será esta de jóvenes, non sei que, é unha de Kiefer Sutherland, non, tampouco é. que ben pensado, estabas pensando, non é... Jóvenes ocultos, pero estabas estabas pensando en pensando. jóvenes ocultos, joder, era, diría Seba, pero non, chámase El Señor de las Tinieblas. Ah, El señor de la noche. Soy mitad hombre, mitad... que está, penso que está moi enfermiño aí Don Omar, cuidado, que me enterei outro día, que Sí, está aí ten un cancro, ingresado ai, aí ou pobre. algo, sí. Isto é o final dunha época, Sí, sí, Tocamos bueno, madeira, sí, señor xa, Ross. é que xa somos un pouco vellos. Sí, é que levamos como eso, 20 anos queixándonos do reggaetón igual, non? De isto xa é algo como tradición, non? De... Sí, é que xa... Sí, pa que queixase do reggaetón tendo como dominicano? E se lle podes chamar trap, por que chamarlle reggaetón? Vamos a ver. Chego a queixiño aí ou... No, son 3. 1, 2, No, 3, 4... 1, 2... Chegas a que Chegas ao amarillo, sí. amarelo. Vale, a lo vamos. Ao final quedou... En la colección de cómics Marvel Zombies de 2005, que Vengador mantén con vida a Pantera Negra como unha fonte de alimento? Que Vengador mantén viva a Pantera Negra como fonte de alimento. Como fonte de alimento. Sí, que vai comendo, vamos. Claro, sí. Claro, que mantén con vida e xa, este ten que ser Iron Man, pero claro, si é como fonte de alimento... Como pila. Como pila sí podría ser Iron Man de que Vengador. Va, veña, vou dicir a Bruxa Escarlata. Sería unha moi boa resposta, pero é que non conozco a este Vengador. Gian Man. Como? Gian Man. Pero Gian de xigante, de Giant. Toma, mira aí, a ver. Giant Man, home xigante. Eu tamén tampouco. Conocemos a este Vengador? Alguén conoce? No, Vou che ler outra cousa. Google, ayúdame. Vou che ler outra. Busquemos a ver se existe de verdad ou é unha traducción pocha feita por ChatGPT. Un saludo a todos os nosos amigos traductores. Aquí tes, aquí pon Giant Man. É como se... Pin. Sí, ten pinta de ser como algo de... No, é o que inventou o aparato que pon... Hombre gigante, a ver. Hank Pym. Pin, sí, Pin é o tipo que inventou o traxe que pon Ant-Man. Sí, as partículas PIM, non que é sí. o que che fan pequeno de... Sí, pero que non sabía que se chamara Giant-Man, nin que fora un Vengador. Nin que comera... Nin que comera xente. Vouche facer outra, vale. Bueno, vale. En que novela de Dean Koontz aparece un monstro chamado o Antigo Enemigo? Pois xa é raro que non a saiba porque eu non deixo un libro sin ler de Dean non deixo un vivo, estou aí no retrete. A ver, repita a pregunta, cal era de...
En que novela de Anne Comte, con TZ, aparece un monstro chamado o Antigo Inimigo? A escuridade das profundidades. Fantasmas, de 1983. Rompeu a cabeza para poner o título. Sí, no, a verdad. Chamándose fantasmas. Ui, un casito. Joder. Amarelo. Que suceso profetizan os pergamiños de Naiacian NYAZIAN na serie Cuerti. que esta Símbolo serie é de bastante Batman. mítica, na serie Ángel a que é spin-off de Buffy, non? Sí. Que suceso profetizan os pergaminos de Naiacian na serie Ángel? Bueno, a ver, se é un suceso O profetizado, Mundial de España de 2000. se é un suceso profetizado, ten que ser o fin do mundo. Podía ser, pero non exactamente. El proclon, la purificación o la ruina del género humano o ambas cosas. O peche do bar El Abrente de Santiago de Compostela. Podes repetir a resposta, por favor? El proclon. O sea, o proclon. Pro-clon. Outro clon? A purificación ou a ruína do xénero humano ou ambas as dúas cousas. Ah, bueno, se non é arrexo, ou como diría Pemán, se non fai sol, estará nublado. Aí está, pouco traballo. Sempre dicía, de menos mal que vivo en Toma, Galicia, tira. porque se viviese en Etiopía, daba o tempo un día e xa poñía a mesma grabación para todo. Isto dixo él unha vez. Ou amarelo ou, Sí, ou volver tirar. Estou pensando que me compensa volver tirar. Menos mal que temos excusa por ser de terror, porque se chega a ser de cine cine normal. en xeral, estuviéramos fallando todas completamente desacreditadas. Estáme entrando ganas de comprar un de cine en xeral. Oye, guai, que eu acertei un par, o que pasa é que non acerto os requisitos. Amarelo. Amarelo. Amarillo, gallego, yo. Vale, está xa. Vale, veña, fago xa de antes. ¿Con qué pariente viaja Seok-woo, el protagonista del film surcoreano Train to Busan? Co fillo. Sí. Sí, aquí, home, a ver, doucha por boa, pero aquí tamén di o nome, non de... co seu Sí, claro, fillo. co seu fillo, Sí, Kim Jong-un. Sin Chan. No, a ver, antes tamén pedía o nome de Seymour, non? De Vale, pero non é o mismo Seymour que Cochinchín. Suhan. Perdón por nosos seguidores de Corea. de Seúl. Eu acórdame, Bueno, os de Seúl que se jodan, os de Pyongyang, perdón. acórdame hai moitos anos que unha amiga miña quería referirse a Kim Jong-il en paz o teña nuestro señor, e dixo, sí, home, o dictador este, e dime, como se chama o chino de Corea del Norte? Chino. Tirando. Pensei que decir o Kim Barreiros. É nome de dictador guapo, Kim Barreiros. Bueno, guapo, o nome de dictador. Podemos ou Naranxa. Naranxa son Gori, Ciudadanos. Podemos son Slasher. Veña, vou ir a Podemos a ver se me sale un Slasher que me sepa. Por favor, que non sea unha peli de Dario Argento. De que color é? Morado, non? Morado. Cal é a primeira regla do código de Harry en Dexter, a serie? Joder, so bien texte. Que non se pode falar do código de Harry. Te vi alguna vez un capítulo. O código de Harry é É bastante evidente, tamén che digo, por si che Porque vale a de serie vai de pista. asesinatos, non? Sí, a serie vai de asesinatos. Lavar as maus. Eu diría que é máis evidente aínda. Pero, que non te colla. efectivamente, non te deixes atrapar. Primeira norma. Veña, tira. A segunda é lavar as maus. Xa sabe que Dexter era a miña serie favorita. A terceira é nunca saúdes, porque se saúdas sempre, entón eres sospeitoso. A cuarta é non adoptes chinos. Verde, paranormal. Veña, verde. Como se chama a escola de bruxas novas, novas de idade, non novas de de American Horror Story Coven, Ay, peli Dios, de 2013. vin esa temporada. Uf, pero non me acordo como se chamaba. Vou dicir que chamaba que se chamaba
Sabrina, cosas do... No. Joder, macho, vouche dar outra pista que ten 2 renglóns a resposta. Vin a serie, pero non me acordo, o sea que vou dicir que se chamaba Pon o micro na boca, anda, que se chamaba Colegio Manuel Peleteiro. Joder. Non, chamase a Academia de Novas Damas Excepcionais de Miss Robichaux. Escrito Robichaux. Ese é o loro de Pontevedra. É verdad. Ai, puta vida, joder. 3. Podo volver a tirar aí, non? Sí. Pois veña. No, non? Violeta. co 2, Violeta ou Rosa. Vale, pois veña logo o rosa. Aí, a cara do neno. Rosa. Que sabes a que me recordo? Bueno, que me recordan, sabes que é o boneco que facía o neno perturbado de Toy Story. De Toy Story, un pouco, sí, de... Que colaborador habitual de David Lynch compuso a inquietante banda sonora de Twin Peaks e Twin Peaks Fuego Camina conmigo. Que compositor? Sí. Que colaborador habitual? Entendo que compositor, porque puxo compuso. Sí. John Carpenter. Vou dicir Jerry Goldsmith. Angelo Badalamenti. Hostia, vale, pues como Seguro que é moi bon compositor. Samuel L. Jackson. Estaba para decir Vangelis, porque vin outro día Carros de Fuego. Sabes Por a algún quen- motivo. Sabes a quen lle gusta moito Vangelis? Exacto, a Iker Jiménez. Creo que pode... no, que... Veña, azul. Azul. Esa tela que saber. En que cidade opera o Vingador Tóxico da serie cinematográfica O Vingador Tóxico? Boa, que moi boa ¿no? pregunta. Da Troma. E debería sabelo. En Tromaville. Exacto. Pero onde está Tromaville? Ai, non sei. En New Jersey, pero echa por ver. Provincia de Pontevedra. Onde estou? Pois eu diría máis ben Tromaville, comarca de Ferrolterra. Un saúdo aos ferrolaos que nos sigan. Quesito Rosa. rosa. Que laureado director asinou en 1980 a película Fobia na que os pacientes dun doutor morrían a raíz dos seus propios medos? Boa, que movida. Como mola. Como Oh, mola a Como premisa, la Dios. Pois é Vai un- buscando fobia aí. Unha podía ser Pesadilla en Elm Street 3 e dúas, é un director bastante mítico, Vou tirar por algo que xa se dixo. Darío Argento. No. John Huston. John Huston. John Huston, que me sona o nome, pero non che sei dicir unha peli. No, bueno, podemos decir Trauma. Pero, A ver, hai varias pelis que se chaman Fobia. Esta non No, pode no, ser porque... o ano 80. Do ano 80, vale. Vale, sí, aquí non, está. así non busco co nome do director, que xa sabemos. Sí, Fobia. Aquí está. Bueno, danlle... dixenlle, danlle un 3. Sobre 5. Ai, bueno. Sobre 5. Sinopsis. O doutor Peter Ross é un psiquiatra novo dun hospital mental. A pesar da oposición do Consello de Administración do mesmo, trata as fobias de 5 pacientes que cometeron asesinatos... Joder, isto está fatal redactado, tío. Non é porque eu este aquí traducindo, pero un tratamento de rehabilitación que fai que estas abandonen... Joder, non entendo nada, está fatal redactado isto. Bueno, pero quen sale? Sale, non coñezo os... non coñezo, pero hai un que se chama John Cólicos. John Collins. Anonymous. John Collón. John Cólicos, para non... Toma, tira. A O meu ver, próximo personaxe... No, pero para que vexades John Huston, aparte que John Huston dirixiu unhas películas das que vamos falar no próximo podcast, tamén dirixiu O home que puido reinar, O falcón maltés, A raíña de África, Moby Dick, quero dicir, é un tío bastante mítico. Guapísima reina de África. Moby Dick gustame moito. Ademais, hai unha O destas... Nordo Sale unha dos ballena. Pesi, Hai unha destas, ademais, anécdotas de cine que a Raíña de África, que daquela, cando se iban a gravar os países, antes de que existira Os cromas. os cromas, os tipos marcharon a África a gravar esta peli e todo o reparto, todos os traballadores colleron historia. ca galera, agás Humphrey Bogart e o director. Que teñen uns collosos de Non, cemento. porque non beberon agua, entón estuveron bebendo whisky todo, todo o puto rodaxe. Porque teñen uns collos de cemento. Peña dalle. No, pero a mítica historia que sempre se fala de que antigamente era máis seguro mazarte unha botella de viño que Sí, un sí, sí, claro, litro de sí, agua. Sí, rapaces, bebed alcohol. 5.
O la gente pensará que sois gays. Uno de los nuestros. Los Simpson, o do coche eléctrico. Veña, azul. Leo eu, non? Non, leo eu. Azul. Esta está En guapa. que película de Dario Argento? En Trento, Busan... a que producto de escritorio lle prende lume Gizmo para tirarlle o gremlin araña e matalo en Gremlins 2 a nova xeración? Buah, non me... Peliculón. De 1902, Peliculón. de Eu 1902. defendo. Pero que eu solamente vi a Eu vou primeira, dicir non a unha segunda. burrada que defendo Gremlins 2 por encima de Gremlins 1. Banco fortísimo. A ver, como dirían os argentinos. que produto de oficina lle prende lume? Solo cos Gremlins clon mezclados con ADN. Pois prenderálle lume... O gremlin listo. O Gremlin listo. Joder. O Gremlin muller. A ver, Cando- o que está claro que non lle vai prender lume é un montón de clips porque non prenden. Eso xa nos quita E cada. cando sai Hulk Hogan. Ali, ¿no? Hulk Hogan. Poden Ou ser Clint Eastwood, posits, depende da versión que vires. John Wayne. poden creo ser que- John Wayne. carpetas. Veña, vou dicir que sempre de lume uns posits porque non sei O que produto de tipes. oficina. O Tipex. Ah. O Tipex, efectivamente. Pois, mira, Gremlins 1 ten ademais de ser a primeira, claro, ten a virtude de este xénero que me gusta a min tanto mencionar, que hai tan poucas pelis, que é o de terror para nenos, non de está moi guai, pero Gremlins 2 é 100% comedia xa. Xa un É despiporre. un desparrame e ademais sae o teu amigo Foucault, Christopher Bruce Lee. Willis. Christopher Lee, sí, Que sí. salía en calquer cousa que lle ofrecera. Tamén é Incluído en La sombra del faraón. Non vexades La sombra del faraón. esa vina no cine, cuidado. Bueno, Ah, un día pero podemos eso facer chegou aos cines. Un día Sí, podemos chegou, facer chegou. Exipto no cine. Pues está guapa, Por certo, correuseme aquí Volver a unha cousa que vos podo propoñer en directo, agora que estou pensando, agora que falamos Irmos gravar a de Exipto. películas chungas e tal. Vais a estrenar en non chegou ás salas de cine, pero vais a estrenar en plataformas digitais o mes que ven o derradeiro viaxe da Demeter, a peli esta de como Drácula chega a Inglaterra. Podíamos quedar pa vela e comentala. Podíamos. Podíamos, efectivamente. Xa veremos se facemos. Aí azul. Que color é? Azul. Que director afín ao universo Marvel interpretou ao vampiro Viago Van Dorna? ¡Qué regalo! Charmfes Schevel Haywood en Lo que hacemos en las sombras. Tío, 2014. esa é regalada, non me jodas. Como dixeches? Que director? Que director de Marvel Afín ao universo de Marvel. Fixo de vampiro non nesa digades peli. a vez que non me entero de nada. A ver, que director que fixo películas de Marvel dirixiu No, porque No, interpretou o na vampiro. película Lo que hacemos en las sombras. Claro, interpretou o vampiro Viago von Dorna Schmacher Schönheimburg en Lo que hacemos en las sombras, película Non- de 2014. Non teño Director de Marvel que non tamén é teño actor. ni idea, pero Director de Marvel pero vou que tamén é dicir actor. Jon Favreau. Iba a dar unha pista, director da película esta na que un neno, Director de un cosas neno nazis. se imagina a Hitler como seu mellor amigo. Hostia, Taika Waititi. Hostia, sí, É un peliculón Lo que hacemos en las sombras. Lo que hacemos en las sombras es de lo E mejor fixeron feito. unha serie derivada que está guapísima Sí, tamén. a serie está moi guapa. A verdade é que dixen Jon Favreau, pero non estou seguro de que dirixira. Sei que guionizou algo, pero non... E de Mandalorian guionizou, creo, pero Veña, tira. a ver. Eu creo que algo de... Porque el en Marvel fai de... É como agente de S.H.I.E.L.D. que sae nas de Spider-Man e tal. De... A ver, un... Amarelo. Veña, amarelo. E dalle... Aí vamos. Gracias por deixarnos volver a tirar. Foi moi xeneroso pola vosa parte. Vale, como lle chamaron os científicos ao híbrido humano-animal que crean en Explice, Experimento Mortal, de 2009? Verdad que me estou acordando de Hombre Oso Cerdo de South Park. Eu ia dicir Mewtwo. O híbrido... Humano-animal, Humano-animal. Como se titula? Donald Trump. Explice, Experimento Mortal. Explices, non verdad. Pois... É unha peli no espacio no que pretendían facer un rollo parecido a Alien, pero saliulles bastante mal. Pois vou dicir... Creo. No, ou é... No, estou mezclando películas. Ten que ser algo que teña cornos, así para que acojone e tal. Estou mezclando películas. Explice no que fan un híbrido humano-animal, pero non está no espacio. Vale, pois vou... Non, ten que ser un depredador. Un lobo non pode ser, porque sería moi evidente. Entón vou dicir un... Trotsky. Vou dicir... No, pero como lle chamaron? Non que Sí, animal o era? nome da criatura. O nome, claro, pero iba a tirar por home non sei que. Home can. Sí, pois voulle... Gato can. Unha mierda en latín, vou dicir como... Homo ferocius, unha cousa así. Dren. Indomitus Rex. Dren, chamaronlle. Sí.
Claro, está tirándolo por aí por É unha Rex. peli moi extraña. É unha peli moi extraña dos científicos que... Splice, vou na buscar. Splice, sí, de 2009. É unha peli, a ver, de feito teño poucos recordos e mezclo con esa que, Está que está no espacio, porque hai outra que está no espacio tamén andan como investigando cousas. Está moi guapo este xogo, pero habemos de volver, tiñamos que volver a xogar en Halloween, tío, para hacer un especial de Halloween ou algo así. Podemos convidar a outra carne de cine que veña a xogar con nós É en verdade. Halloween. Por favor, eu o próximo xogo que xoguemos é un xogo que teño trauma ese que era neno porque sempre o quixen ter e nunca mo regalaron. Podemos botar unha partida de La herencia de tía Ágata, gracias. Oh, hostia, que Está bueno. guapo. Eu pensei que ibas a decir un Twister, ainda que non ten nada que ver con isto. Outro día es que ten un chiste este tío tan duro que xoga o Twister na vitrocerámica. A ver. Por tanto, en Splice sae Adrien Brody, tío, que eu tiño... É un monstro sin maquillar. É un monstro sin... Azul. Quesito azul. Joder, Non puderon facer a de Manolete porque o touro escapaba. Fer, iba a propoñer unha coalición, pero unha coalición de cero. Xa, é lamentable aquí. Que cantante de heavy metal interpretaba... É azul, non? Sí. Ao presidente en Return to Nuke MHIG AK Volumen 2 2017? O can de Ken. Que cantante de heavy metal interpretaba o presidente na película, supoño, ou serie Return to Nuke MHIG AK Volumen 2? Espera, busca isto en Google, por favor. O cartel de... Busca en Google, por O favor. cartel en Netflix que é un dina un aí, non? Eu diría que... cantante Nicolas heavy. Cage, seguramente. Pero... Cantante heavy, dicimos. ¿no? Return to Nuke MHIG. Volumen 2, Volumen 2. Vale, esto Xa volumen volveron 2. Pero cantas veces volveron? Porque xa o volumen 2 de Return to Return son 4 Return. Nuke MHIG, esto sería como Nuke, que como Bomba atómica. Bomba atómica. Nuke MHIG supoño que será meterte un porro do tamaño do Empire State, supoño. Pues eu o sei de o que ACDC, diría. Eu sei o que diría. A ver, pásame aí que vou mirar. eu diría o de ACDC, que nunca me acordo como se chama. Non, isto creo que non acertáis na vida, eu non acertaría. Bueno, como se chama o tipo? Eu diría, eu teria dito Rob Zombie. Rob Zombie, moi boa, pero non. Pois non, era Lemmy Kilmister de Oh, Motorhead. tío, que Motorhead. bon. Que bon. Sí, Era outra opción que estaba pensando. Veña, quesito laranxa. Vamos a lo. Unha fácil, por favor. Entré en tu no. ¿Cómo mata Dollar Hyde a Freddy Lounge en El Dragón Rojo do ano 2002? Ese sabía eu. Cordo de puta dragón. O sea, sei que... A quen? A ver. ¿Cómo mata? Sí, o nome da vítima. O nome da vítima é Freddy Lounge, escrito Lounge. Eu teño unha teoría. É que eu acordo que había un asesinato ao principio en Florencia ou así nesa película, empezaba en Italia esa peli. Ah, no, esa é Aníbal, non é el Dragón Rojo. No, Dragón Rojo. Sí, porque El Dragón Rojo é unha precuela da saga Cordeiros. Pero é a única, o sea, non aparece Clarice. Clarice aparece con actrices distintas, Jodie Foster e Julianne Moore na primeira e na segunda. Este que vai esta é antes unha precuela. el silencio de los Claro, corderos. Siete dos Corderos, Aníbal e Dragón Rojo. Que está bastante guapa, por certo, con Edward Norton, ¿no? Pero, a ver, a mí parece unha película que basicamente é a primeira outra vez, pero cun chico en vez dunha chica e con un caso distinto. Porque a primeira novela era o Dragón Rojo. Eu vou dicir que é viscerado porque é así moi gore, pero non se me ocurre. Eu vou decir comido por cochos. Pois non, préndelle lume. Bueno, a mellor maneira de matar a alguén. Sí, claro, como estamos agora Non hai cando, queixiña, nin cando por gravamos Dios, isto, xusto acaba de pasar San Xoán, entón No, pero era en Aníbal, que había un personaxe que morría devorado por cochos, que os tiña pasando fame. Sí, pero ese era o que xa estaba todo deforme. Sí, porque fora xa devorado por cochos. Que é Gary Oldman, por certo. A ver, vamos a ir para verde. Ese tío é Gary Oldman, o que pasa que non o reconoces porque está Devorado por cochos. devorado por cochos. A mí faime gracia cando dio Que color é? Azul, me comiso hígado Verde. Me comiso hígado con un buen Chianti, non? Eu sempre digo, hostia, que noxo, viño italiano. Fuá. Sí, non ten ni puta idea, joder. Pois eu me acordo de hablarse da tu vega cando lle di podo tirar a túa crica desde aquí. Desde aquí. Bueno, moita risa, pero o que di, non? Sí, en verdade. Por o nome de que deus grego se coñece ao personaxe do cómic Sandman da editorial Vértigo.
Supoño que será por Morfeo, ¿no? Exactamente. Si esto fuera un trivial de Die Hard, sería Jesús. No me llamo Jesús, tengo cara de dominicano. 5. A ver, onde... Hazte conta que le vamos xogando e ainda non fixamos ninguna broma. Tens aquí para sobre tirar os outra números. vez. No? No, perdón, no. 1, 2. Sí, tiras outra vez aquí. Que decías? Que le vamos xogando unha partida e ainda non fixamos ninguna broma sobre rimar con números. É verdade. Denota moito a nosa madurez. A ver, Pero xa falamos de la Casa Vecina, xa falamos do caso Asunta, xa temos suma. todos cubertos. Todo suma. bueno, Temos que contar cos o dedos verde. tamén. Pues este xa chalín. Que personaxe dos Eternos do cómic de Sandman levaba antes o nome de Delicia? Nin idea, tío. Ten sentido. Pois... Noxo. Delirio. Vaya. 5 Vou confesar que lín no primeiro volume de Sandman cando era adolescente non me molou. Pero esa é unha cousa que tes que ler de adulto. Sandman é moi reflexivo. Cal é o termo coloquial para referirse aos humanos aos que lles gusta o sexo con vampiros na serie True Blood de 2008-2014? O termo coloquial de foder con vampiros. Sí. A esta serie encanta a miña moza, así que seguramente o sabería. Vampirofilia. No, era moi fácil esa, pero no. O sea, sería moi fácil que fose así, pero no. Como é? Fang de colmillos bangers. Fang banger. Vaya merda de nombre. Que seguramente en español se debe algo así como folla colmillos ou algo así. Home, non sei que che... Estou imaginando... Estaba pensando unha burrada que che fagan unha mamada con colmillos debe ser incómodo. Eso, bueno, eso na época... Rasca, joder. Debe ser máis cando- efectivo a meter a pirola na licuadora. O vampiro cando a moza ten a regla e cando máis lle mola, non de un pouco ese rollo. Imaginaste a Amador Rivas de La que se avecina vampiro, non de un coágulo. Contamos un chiste de cando eu era adolescente. Conta, veña. A A ver, espera, cuidado. É un chiste ou é unha historia túa? No, frase burrada que se decían nos 90 en Tría Castela. A ver. No, tes a regla. No, porque senón comía chacona a cucharadas. Joder. Sí, esas cousas. Dicías. Unha maravilla. Folclore que se está Folclore perdendo. que se está perdendo, gracias a Dios. Esas tradicións que Gracias a Dios se está perdendo. por culpa da xeta woke. Sí, xa non pode decir esas cousas. Será un bo sitio para ir comer hoxe, un woke. Un woke, sí. Ah, pues mira. Un arrocito. Ves, Isto seguimos con... levaríame entre rosa e laranxa e isto entre... Veña, vou chegar aquí. Da igual, non tes ningún. Xa, pero o amarelo é moi máis fácil de sacar que monstruos, bueno, algo máis parece que sei. Veña. Vamos a lo. Que color? Train to Busan. Amarelo, non? El Train to Po, Busan. onde va o tren? na Onde va o versi- tren en Train to Na Busan? versión de Darío Argento de Train to Busan. Que paradas fixo o tren de Train to Busan? En Sandman, no, é que saíron dúas seguidas de Sandman tamén. Temos que barallar as cartas. Sí. Quen foi o primeiro híbrido vampiro licántropo das pelis de Underworld? Wow. Míticas pelis de cando estábamos Míticas pelis que nunca vi. Míticas pelis que Porque mezclaron sempre me vampiros parecen un coñazo. vampiros con Matrix. Fer, por favor, dame por válido o vampilicántropo de la que sabe decir. A ver, o primeiro híbrido vampiro licántropo. Sí. Sí. O peor de todo é que A ver, non sei, non me seguro, acordo do seguro que nome. o primeiro vampiro foi Caín ou algo así. A verdade vou dicir, ten un nome moi de andar por casa O peor de- anglosaxón. Non O te peor, creas que... o peor de todo é que non che deixa decir o protagonista. Sí, non te deixa. Non podes dicir Gilgamesh Sí, o sí, grande. sí, sí. O sea, No. é algo máis... No, de feito é o protagonista. O que pasa é que... Quen carallo... A ver, o que diseñou este trivial, vamos a ver. Quen carallo se acorda dos nomes de pía dos protagonistas de películas como Underground? Vale, vouche dar outra pista. Non é a protagonista. O protagonista. Que non sei como se chama, así que da igual. Vou dicir Chris Christopherson. Frank Walker. Michael Corbin. Ah, bueno. A ver, facémoslle outra, porque Sí, é que estas de nomes de pila, tío, son un pouco inxustas. Que monstro atacou Nova York? Non sei. Que monstro atacou Nova York en Tren to Busan? Equivocouse de parada. En que criatura se podía converter Jacob Black
nos libros e películas da saga Crepúsculo? Home, está fácil, está fácil, Está fácil. Podía convertirse nunha criatura. Sería en lobo. en Efectivamente, lobisome. el lobo. Non é lobisome, en lobo. Bueno, vale, dadme que sitio, por favor. Gracias, por certo, por deixarme tirar unha segunda vez e permitirme salir do club de... Eso quedo eu aí. Agora Aquí mesmo... lo que eu ainda estou en código binario tamén. Estaba pensando niso, tío. No, Da Carracha. No, a Carracha. Peliculón. Peliculón. A reivindicar, A reivindicar. Ademais, cantas veces se pode ver unha peli que transcorre en Lugo? Cantas veces podes ver a sala Boe que está pechada nunha película? No, pois mira. O Ano da Carracha, película moi recomendable. Deberíamos vela un día por discos. Podíamos ver a última viaxe da Demeter e despois a Ano da Carracha seguidas. Teño un pouco de medo de volver a ver, porque a vin de adolescente rin moitísimo e teño medo de ver agora e diga, No, sigue sendo boísima. Venga, podemos. Vamos a ver. Con test de porque sei que non son maricón. Que mal embelleceu iso. Como se chama o gurú da autoaxuda que axudara a abusar e matar a 14 mulleres na serie Dexter? O gurú, este que fai burples. Amadeo Llados Fitness. Amadeo Llades. Llados Fitness. Bueno, o nome ten certo parecido aquí. Chámase Jordan Chase. Ves? Ese Llados Fitness de estadounidense. Toca a mí, non? Veña, Cantos lambos tiña. Veña, vamos a ver. Se por fin Rosita, gaño Paco. un queixiño. Rosita. Vale. Rosita psicológico, verdad? Sí. Como se... Pongo micro aí. Perdón. Como se chama o implante neuronal que neutraliza as emocións no episodio de La ciencia de matar de Black Mirror? Luar. Neutrex Futura. No. Más. Vouche fazer outro porque é que si te veña, va. En que película interpretaba Virginia Leigh o papel dunha cabeza decapitada cuyo cirujano se nega a matala? Non teño nin puta idea, pero vou dicir Reanimator. Buah, pareceme algo que temos que ver. Busca aí en Google. El cerebro que no quería morir. Ostras. De 1962. El cerebro que No quería morir. Sí, do 62. Ostras, mira aquí. Buah, notase parece bella. calidad, A ver, vamos mirar de que vai. O doutor Bill Kortner é un exitoso científico que mantén unha relación ca súa moza Jan Compton logo de que Jan morrera decapitada nun accidente de coche. O doutor recolle a súa cabeza e corre ao seu laboratorio onde a revive e mantena viva nunha bandexa chea de líquido. Hostia, dai saliron as Futurama. cabezas de Futurama. Pois mira, o mellor, sí, o mellor unha referencia a isto que eu nunca controlara. Buah, con este triver apréndese. The Brain That Wouldn't Die. Teño que ver esa película. 3. En blanco e negro, por certo. As mellores películas están en blanco e negro. Sí. Este teño, sí. 1, 2, 3, 4. Veña, cerebrito. Con que serie infantil... Vouche dar unha pista porque realmente que mirei antes a resposta. Realmente non é moi infantil, ainda que se supón que é infantil. Se obsesionaba a banda de internet na serie Channel Zero 2016-2017. Con que serie infantil se obsesionaba a banda de internet na serie Channel Zero? Channel Zero. Os vixiantes do camiño. Serie infantil. Vouche dicir unha... Con South Park. Vouche dicir dar unha pista. É unha serie que realmente non existe. O sea, na vida real non existe. E, ademais, é un creepypasta de internet bastante famoso. Star Wars e las guerras clon. O Knuckles nigeriano este. No, dígoche. Candle Cove. Ni puta idea. Non coñece Nin do Candle Cove? creepypasta tampouco. Pois veña, vamos contar unha lenda urbana de internet que sabes o que son os creepypastas, non? Sí, Estas sí, historias sí, que se sí. contan Slenderman, tal. Lendo Claro. na internet está perfectamente. Pois Candle Cove é unha teórica serie infantil que se botaba nun canal que moita xente de recordar cando eran pequenos, tal e cual, que era como con marionetas e era como unha cova de piratas, tal e cual. Pero toda a xente di
que desa serie tiña recordos raros porque era unha serie que na que estaba pensada para nenos era como moi siniestra. E ademais é a mítica serie que tamén ten a lenda urbana do capítulo perdido, un capítulo que facía que rapaces tolearan, creaba olas de violencia, movidas así. Buah, esa era como a serie esta da TVG que parecían recortes de periódico. Malicia Noticia. No, Hostia, non me suena de tío, nada. había o sea, unha de dibujos animados que eran como recortes. Bueno, Daban moita grima. esta serie chegou a facerse fai anos unha serie de terror basada como que se supón que esta serie existía de verdade e a xente que de adulto recordaba, pero un creepypasta moi famoso, Candle Cove. Isto recordame un pouco a aquel mito que resultou ser verdade do capítulo de Pokémon que provocaba ataques epilépticos. Sí, que aquí chegou recortado para que non dera ataques epilépticos. Eso é. Vos acordades vos do capítulo de terror de Punky Brewster? Porque eso existiu. En eso serio? Sí. Oye, por que non xeramos Un unha... capítulo no que iban a unhas covas chunguísimas e sí, moi chungo. Por que non xeramos unha leyenda urbana? Sí, bueno, Como proxecto para o ano que ven. Estaba guapo eso, de Pensar algo galego e difundilo en internet. a miña lenda urbana favorita galega é que os de Bonnie M viven en Touro. O sea, agora Sí, morreron que- xa, pero Que Bonien tiña unha casa en Touro. pero non No, pero sabedes- pensaba algo máis creepy. Home, a lenda urbana mitiquísima do bote de mermelada en luar con el Fari, esa non a sabedes? Veña, tira, Paco. Veña, naranxa. vamos a lo Furor, furor. Na, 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 Hombre, na, esta é na. boa. ¿Qué programa de televisión española llamado Furor? Salía en Tren Tubusa. No, que ¿qué tipo de película descobre Ángela tras a morte do seu profesor na película española Tesis de Snuff 1996? Unha peli Snuff. Unha peli Snuff, efectivamente. Bien. Está boa. Tengo que decir de todos os xeitos que volvín ver. Peli sobrevaloradísima. Sí, volvín ver Tesis. A ver, entendo que este tan ben valorada no seu momento. no seu momento, pero a verdade é que vela agora é un pouco duro, moi malas actuacións. A ver, fíxose vos aburrida? Sí. Pois entón está moi ben porque según día facedes unha tesis veredes que é a cousa máis aburrida que se pode facer na vida. Entonces, No, pero moi a ben ver, polido. eu de tesis creo que é dos 90 ou dos principios Do 96. Do 96. Po 96 Sí. estaba ben. Por 96 para España, pois está ben. A ver, non por falar mal e tal, pero que a ves agora ves moitos A erros ver, de nenos, guión. pero poñed en perspectiva que uns anos despois fíxose Tuno Negro, o sea, tesis é pa Óscar. Sí, home, Vale. Quero claro. dicir. Non, pero digo, eu non digo que este mal, eu digo que naquela época estábamos todos flipaos, non? De que parecía como que era Bueno, unha naquela peli para época eu tiña historia, 6 non? anos, pero Sí, bueno, eu tiña... Que, a ver, eu non a vin no momento, pero naquela época falouse moito... Sí, cando nos anos 2000, cando nos éramos así un pouco máis maiores, xa Sí. víamos e tal, era como, buah, tesis. Tesis, non sei que boa, mítica peli. Esta Dalle sí tú, que é va. boa, ¿no? Era un pouco El Día de la Bestia de Tesis, No, como toca pelis, como pelis españolas boas, non, digamos. sí. Verde. E despois chegou La Comunidad, que é la perfección. La Comunidad é moi boa, en serio, rapaces. Ales de la iglesia. Falando de igrexas, Sí. nos cómics de Chilling Adventures of Sabrina Tocouche a ti. de 2014, de que igrexa son as parentes de Sabrina? Presbiteriana. No, son Mormonas. Da igrexa do demo, joder. Non é unha igrexa cristiana, douche esa pista. A iglesia de Satán. Casi. A igrexa da noite. Bueno, puto, non che deixan dormir, tens que ir a misa. Veña, damos ya. Eu coñezo un par de acólitos desa Damos igrexa. ya o último intento a ver Sí, a ver se caio primeiro no queixiño. e imos acabando. A ver, 4. Teño para ainda que sexa para volver a tirar. 1, 2, 3, 4. Non teño, non? Bueno, pois veña palo. 1, 2, 3, 4 aí a laranxa. Que actriz interpretaba a escritora Jennifer Hills que se vingaba de 5 homes que habían abusado dela en A violencia do sexo, de 1978? 1978. Unha actriz. Nadiuska. Jane Fonda. Camille Keaton. Bueno, ni puta idea. Pero gustame o nome de La violencia del sexo. Vouche facer outra, anda. Veña, va. Del sexo. El sexo. Como se chama o boneco
que dá instruccións ás vítimas do asesino Jigsaw na serie de películas de terror o Saw. boneco de Sao. O boneco de Sao. Ten un nome. O boneco de Sao, triciclo. Claro, a cuestión é que eu o boneco de Sao xa chamaba Jigsaw. Oye, Sao. Pois puxo un nome en algún momento. Macario. Billy. Monchito. Billy. O boneco chamase Billy. Hostia, lo escoitaba. Eso non é canónico, tío. Eso non sale en ninguna película. Triciclo. Triciclo. Oiste, Vou fazer outra pregunta. as pelis de Sao, quen dirixe a primeira peli de Sao? Non é o mesmo que Non Mad é Max? James Wan, pode ser. A ver, Sao... Como se titula a colección de 6 contos espeluznantes que significou o debut literario de Clive Barker? Pesadilla Joder, que lle pasa con Clive Barker? Como? Repite que está mirando aquí o de Sao. Colección de libros de Clive Barker Uh-huh. de 6 contos espeluznantes que significou o seu debut. Quen coño será este Clive Barker? Porque xa saliu antes. Espeluznantes pues non sei. Libros de sangue. Buah, nin idea. De James Wan, efectivamente. Sonábame, pero solamente a primeira. Uh-huh. É malayo, fulano, hostia, pensei que... Malayo. Pero non é un callo, non? Perdón, unos seguidores de Malasia. Sí, que tamén fixo La Monja. Ah, non, só o productor. La monja, se o dis moi rápido, chamase Sí. Jabón Mamón. Bueno, queredes toca a ti No, deixámolo xa. Deixámolo xa. Bueno, pois No, veña, Paco, tira aí porque tens que intentar desempatar e sacar o terceiro. Vale. Veña, que se pode sacar un azul. Ah, non, non é este. Este te. Telo, veña, sí. sí. No, pero telo. Sí. Morado Ah. xutes. Amarillo. ¿Qué sustituto sintético de la sangre... ¿Qué sustituto sintético do sangue se desenvolveu por primeira vez por os vampiros na serie True Blood? Non é coña. Sí, sintético. A sangría Don Simón. Sintéticos non hai paraíso. Nin puta idea. Sangre fresca, con todo el sabor. Mira, vai tomar. Mira, Trivial, vai tomar polo cu. Vouche facer outra. Podes está Trubulado, lle vou a chamar. estás a te cardacho ti. espera. Que iglesia antivampírica fundou o pai de Steve Newlin que a sigue liderando ata que el mesmo se converte en vampiro na serie True Blood? Espera un minuto. Espera, que te agora te digo. Podes poñer a tarxeta un pouco máis para arriba. Hai que barallar todavía. E se non sabes esa, pregúntoche que libro se considera a Biblia vampírica na serie True Blood? En serio. A ver, que iglesia antivampírica fundou o pai de Steve Newlin que a sigue liderando ata que el mesmo, medo spoiler, se convierte en vampiro na serie True Blood? A Igrexa Santísima dos Santos. Macarenos. Como se chama a igrexa? Eu diría a Igrexa dos Vivos ou algo así. La Hermandad del Sol. Ah, bueno. Bueno, ten sentido. Vale. E que libro se convertiu na Biblia vampírica na serie True Blood? True Blood. El libro del vampiro. Ah. E que facción de vampiros da serie True Blood se opón a autoridade á súa línea dominante dos vampiros? En serio. Pero cantas preguntas de True Blood? Aí non puto Pista, gobernan en Nicaragua. Aquí hai outras de Dexter, Eu penso que... A ver se acertas esta. Que facción de vampiros que goberna Nicaragua na serie True Blood se opón a autoridade á súa línea dominante dos vampiros? Ni puta idea. Fujimori. Por que digo de Nicaragua? Porque se chaman os sanguinistas. ¡Oh! ¡Qué Oh. buenísimo! ¡Hostia! Xa non sigo porque son Sigue, todos- por favor. Que... No, aquí xa pasan a sobrenatural. Xa esta Vale, tarxeta é a sobrenatural. mellor acerto sobrenatural. Pero aínda teño unha máis de True Blood, A ver, non vi True Blood na vida. Que virus transxénico pode causar a verdadeira morte dos vampiros na serie True Blood? A ver, como que virus transxénico? O virus G17. No, pero parece un virus real, parece. Ah, o H1N1. No. A hepatitis V. Hostia. Oh, hepatitis vampírica. Vale, vamos pechar esto cun mega spoiler de Old Boy. A ver. No, por favor, que non Onde estaba encerrado? No, non pode ser. Vale, se non bicho Old Boy, entón nada. Vou facer pis. Con quen fodeu o Allboy? Con mexicano equivocado, machete. A ver, faime outra. Va. De True Blood. De true. ¿Quién era el misterioso hombre lobo alfa na primeira temporada de Teen Wolf, 2011-2017? Oh. O peor é Cabín. Non me acordo. Podo facerche unha cousa, pregúntache unha e doche unha resposta aleatoria que non teña nada que ver. Vamos Nada, facer eu creo que podemos recoller. en plan Jeopardy, o mellor, ler a resposta. E ver Tú dices a pregunta. Tú dices a Por pregunta. exemplo, ¿quién era el misterioso hombre lobo alfa, bla, bla, bla?
Tire ventosas. Eu penso que ya estamos esbardallando. Eu creo que xa é hora de pechar. Despide o programa aí. Un placer estar con vos nesta cousa. Espero que a nadie lle que entraran ganas de ver True Blood. Espero que ninguén saíse ferido, máis que o noso orgullo. E vémonos na seguinte. Na seguinte, que vai ser un especial porque empezan as Olimpiadas, non? Vamos a facer un especial de cine olímpico e deportivo. E pedimos perdón por non haber grabado o programa que prometimos no anterior episodio. verdade, Que vamos gravar na tempada que ven, non vos Sí, preocupedes. sí, é verdade que anunciamos o do cine rural e non cumprimos, pero Cumpriremos. Bueno, e aquí tamén un disclaimer, probablemente pensades que somos uns putos porcos porque non nos cambiamos de roupa, porque imos aproveitar a xornada para gravar o próximo episodio, entonces íbamos estar, por A menos ver. eu vou estar vestido igual. Eu son Paco, moi fan pensas que alguén se vai a comer 2 episodios seguidos? Eu son moi fan, ademais, dos debuxos animados que levan sempre a mesma roupa, non? Todos os putos días, pois eu querería vivir así, sabes? Ves o armario todo igual. Como Free igual. Guys. Como en Free Guy, exactamente. Bueno, pois isto é todo, amigos. Ata a próxima.